Bos días. Bo día, pasariño. Aquí che traigo o almorzo. Aí está. Bos días. Bos días. Que? Disposto a cambiar de corazón? Estás seguro? Todo o mundo atopa razóns para creer que o seu corazón é o máis desgraciado de todos. Supoño que coñeces as condicións. Só se pode cambiar de corazón unha vez. E non o recuperarás ata que sanes o que agora che entrego. De acordo? Sorte. É que sempre igual, e xa estou cansa as túas excusas, Víctor. Pero que excusas? Ti estás tola. Tola. Eu tola. Mira, sabías perfectamente o importante que era isto para min. E aínda te permites chamarme tola. Onde estabas, Víctor? Veña, Lara, por que non acabas con isto dunha vez? Se o estás desexando. Esperaba algo máis de ti. Pero vexo que me equivoquei. Los nombres son Víctor e... Papá, tesme que deixar cartos. Víctor, non. Pero espera, Non papá. che vou dar cartos. Xuroche que chos vou devolver. Víctor, non. Aquí hasta ver que la avión... Non te das de conta que nos estás matando os dous. Anoche dijimos... Necesito, non entendes? Dijiste que yo tenía que pensar por los dos y es lo que he hecho. Y sé que tienes que subir a ese avión con Víctor, que es a quien perteneces. Ti xa non tes fillo. Escúchame tú. ¿Tienes idea de lo que te espera si te quedas aquí? Créeme. Sorte. Home, Dieguiño, xa me tardabas. A ver, ven aquí. Arriba. Coño caramelo, anda. Rápido, rápido, tasme que dar outro. Pero quen lle roubaches ese corazón? Alguén que o precisa. Dasme outro.
Non me deixe. Papá. Non. Perdóame. Déxame intentar a mí. Que é, Guiño? Sempre acabas saindo ca túa, Agora terás que guardar un segredo. Ti arranxas todos estes corazóns? Non, Guiño. Cada quen arranxa o seu propio corazón.
Entón estes para que serven? Pois para creer. Ás veces abonda con creer en algo que non existe para saber que o noso corazón sigue vivo. Logo estes non son de ninguén. Algún día o comprenderás, ciguiño.